En Galicia temos agora a oportunidade de actualizar a nosa norma suprema, de actualizar o Estatuto de Autonomía para adecuar as nosas necesidades e procurar anticiparnos aos cambios necesarios. Neste momento, señorías, a pasividade é unha actitud que xoga en contra da búsqueda de solucións para os problemas que atinxen a Galicia, problemas que son moitos e difíciles de resolver cos instrumentos que temos actualmente. Temos que movernos, temos que aproveitar esta situación para corrixir os desequilibrios, para ocupar os valeiros normativos e para intentar que o noso autogoberno sexa máis eficiente, máis útil e que permita a mellora da calidade de vida dos galegos e das galegas. Señorías, o Grupo Socialista presenta hoxe esta proposición de lei para a reforma do Estatuto de Autonomía de Galicia por responsabilidade e por convicción. Por responsabilidade, porque estamos no tempo límite para actualizar o Estatuto e para situarnos na primeira línea das comunidades autónomas españolas. E por convicción, porque creemos que pode ser moi útil para resolver moitos dos problemas que temos e que están contribuindo a agudizar a crise en Galicia. Problemas que merman a nosa capacidade para autofinanciarnos, problemas que impiden que podamos realizar unha reforma administrativa a fondo, problemas que rebaixan a prestación dos servicios públicos esenciais, afectando directamente aos ciudadanos. Por isto, señorías, consideramos que é precisamente neste momento cando se fai máis necesaria e urxente a súa actualización. O Estatuto de Autonomía de Galicia é o principal instrumento que temos para desenvolver as nosas propias políticas. Nos últimos 30 anos foi o elemento central da nosa convivencia, pero tamén foi o motor que impulsou a modernización e o progreso da nosa comunidade autónoma. Os avances logrados en todo este tempo non serían posibles sin a existencia do Estatuto, pero hoxe amósase insuficiente claramente. Amósase claramente insuficiente para ser o guieiro que nos permita acometer as reformas necesarias que nos axuden a impulsar a capacidade de autogoberno para enfrontarnos á crise. Que a súa reforma son moitas as ventaxas e non hai ningún inconveniente. Só hai a necesidade imperiosa de que cheguemos a un acordo as tres forzas políticas que conformamos este Parlamento. A única razón que pode impedir este acordo é a falla de vontade política para facela. O Grupo Socialista presentou nesta mesma legislatura dúas iniciativas para retomar o consenso cara a apertura do proceso de reforma do Estatuto. Plantexamos, en primeiro lugar, a posibilidade de que a iniciativa legislativa fose exercida conxuntamente polos tres grupos parlamentarios. Presentamos seguidamente a creación dunha comisión non permanente especial para esta reforma. Pero, señorías, ambas foron rexeitadas pola maioría que ostenta o Partido Popular. Agora xa non hai marxe. Estamos no sexto período de sesións e solamente quedan 2 períodos en esta legislatura. Ou abrimos o proceso de reforma ou seguiremos tendo un Estatuto de Autonomía de Galicia de segunda división por moito máis tempo. É a última oportunidade para que Galicia comece a deixar de chegar tarde a casi todo. Señorías, Galicia precisa máis que nunca un impulso. Precisamos actualizar e modernizar o noso marco institucional. Precisamos definir unhas áreas competenciais máis extensas e profundas. Precisamos blindar as nosas políticas sociais. Precisamos
ampliar e mellorar os mecanismos para aplicarse en cortapisas as nosas propias políticas. E precisamos, señorías, unha suficiencia financeira que garanta a captación de recursos sen posibilidade de interpretacións erróneas por parte de quen aporta estes recursos. O Estatuto de Autonomía de Galicia, señorías, permanece ancorado en 1981, mentras en este tempo se ten producido un cambio profundo e sustantivo no contexto autonómico español. Hai un novo escenario autonómico que temos que ver, un escenario que nos relega a un segundo plano pola nosa inmobilidade. Quero recordarlles a todos que este proceso de cambios comezou hai anos, reforzando e consolidando as posicións de moitas comunidades autónomas. E quero recordarlle ao Grupo Popular que, mentras que a Constitución do 78 colocou a Galicia no grupo de cabeza, vostedes están colocando a Galicia na cola do pelotón das autonomías españolas. Señorías, en estas datas reformaron os seus respectivos estatutos de autonomía comunidades como Valencia, Cataluña, Andalucía, Baleares, Aragón, Castela e León, Navarra e Extremadura. Algunhas delas incluso reformaron en máis dunha ocasión. En todas elas, os procesos contaron co apoio dos dous partidos maioritarios e dos grupos nacionalistas ou autonomistas. Señorías, a pregunta é: por que en Galicia non é posible? Porque aquí e agora non é posible convertir de novo a Galicia na cabeza dos modelos autonómicos. Neste momento, señorías, contamos con algunhas ventaxes. A primeira, o camiño percorrido por outras comunidades e a xurisprudencia existente do Tribunal Constitucional e, singularmente, a última sentencia sobre o Estatuto de Autonomía de Cataluña que clarifica a normativa en vigor, facilitándonos o camiño a transitar. Está claro que a profunda crise económica que estamos a atravesar non pode nin debe de servir de pretexto para non acometer a formulación dun novo estatuto. Lle quero recordar a aqueles que acordamos que foi necesario un cambio constitucional para loitar contra a crise económica como recentemente foi impulsado, e estou seguro que non poderemos argumentar que non sexa necesaria unha reforma do noso estatuto pola conxuntura económica adversa, senón todo o contrario. Señorías, a crise económica, por desgracia, é máis persistente do que todos quixéramos. De feito, non se vislumbra unha saída a curto plazo. É unha crise cunhas connotacións de incertidume moi elevadas, que dificultan a clarificación e a estabilización do mercado financiero, que plantexan dúbidas razonables sobre o modelo de desenvolvemento económico e que poñen en serio perigo as conquistas sociais máis relevantes como son os servicios públicos esenciais, a sanidade, a educación e as políticas sociales. Está sendo unha crise máis longa do que cabería esperar. E para Galicia, señorías, está sendo aínda moito máis grave que para o resto de España, como corroboran todos os parámetros de conxuntura económica e social que coñecemos. Trátase de incrementar a nosa capacidade de autogoberno para poder ter máis incidencia nas políticas que son relevantes para promover o emprego, para reactivar a economía e para blindar a sanidade e a educación públicas como piares do estado de benestar. Nestes últimos anos e meses teñen sucedido acontecementos trascendentais para Galicia que están directamente vencelladas ao noso Estatuto de Autonomía e que amosan as súas carencias en moitas cuestións importantes. Son situacións que só se poden arranxar se somos capaces de dar un paso adiante e clarificar a nosa posición
no marco do Estado das Autonomías. Galicia perde capacidade de reacción coa actual configuración estatutaria, configuración que non prevé un gran número de circunstancias e situacións que non se daban cando se promulgou o actual estatuto, nin moito menos como as que estamos vivindo en este momento. Entre elas, o modelo do sistema de financiamento, que debe clarexarse para evitar interpretacións discordantes como as acaecidas o pasado ano e que aínda hoxe están provocando desacordos. O novo Estatuto de Galicia debe garantir o financiamento suficiente para poder desenvolver as políticas que nos son competentes sen que haxa lugar a equívocos nos recursos que lle corresponden ao noso país. Isto é esencial para Galicia, sobre todo pensando neste tempo en un futuro inmediato donde cada vez os recursos van a ser máis escasos. Refírome, señorías, á posibilidade de blindar os servicios públicos esenciais, fundamentalmente a sanidade, a educación e a dependencia. Refírome, señorías, a corrixir o déficit histórico das infraestructuras galegas, nun momento no que estamos asistindo a un ataque de outras comunidades polo esforzo inversor que realiza o Estado no AVE de Galicia. Debemos garantir dentro do Estado que se siga efectuando este esforzo para evitar seguir relegados dos proxectos de modernización das nosas infraestructuras. Señorías, referímonos á imperiosa necesidade de adecuar as administracións públicas ao funcionamento do autogoberno en aras de simplificar e mellorar as prestacións de servicios. Cuestión na que todos coincidimos, especialmente nas reformas da administración local, tanto en concellos como en deputacións. Referímonos a moitas outras cuestións que teñen que ver co ámbito económico, social, medioambiental, cultural e coas relacións institucionais que marcan e definen a nosa posición e capacidade de decisión e influencia sobre temas que nos ataxen directamente. Señoría, para rematar, quero centrar a miña última parte da exposición no documento que presentamos e acompañamos. É un texto para o consenso e para o acordo, baseado nun documento acadado na legislatura pasada polo conxunto das forzas políticas parlamentarias e tamén polo conxunto da sociedade galega, representada por máis de 100 colectivos, institucións e asociacións galegas que deixaron escoitar a súa voz e as súas propostas nos traballos da Comisión. Aquel documento enriqueceuse e actualizouse a raíz da sentencia do Constitucional sobre o Estatuto de Autonomía de Cataluña. E quero recalcar, señorías, que é un texto con un claro compromiso no marco constitucional, pero ao mesmo tempo actualizado aos novos tempos, ás novas necesidades e, sobre todo, pensando en un período crítico que estamos vivindo e que require mecanismos útiles para facer fronte a situacións difíciles. Se fomos capaces de consensuar en tempo récord a reforma da Constitución, se o fixemos para disipar calquera dúbida sobre o control da débeda pública e o déficit, non vexo razón algunha para non iniciar agora o proceso de reforma do noso Estatuto. Neste momento, as prioridades de Galicia son promover o emprego e reactivar a economía, fortalecer o tecido productivo e os sectores estratégicos, conseguir que volva a fluir o crédito ás empresas e ás familias, dispoñer de recursos suficientes para aplicar as políticas necesarias para saír fortalecidos da crise e desenvolvernos para mellorar a calidade de vida dos cidadáns. Blindar a educación e a sanidade pública. Estas prioridades, que dependen en gran medida da iniciativa política do noso autogoberno, deben ter a súa parte normativa correspondente en este novo texto estatutario. Nun momento no que incluso se escoitan voces que poñen en entredito o Estado das Autonomías, Galicia debe alzar a súa voz
na defensa da Constitución que consagra un Estado pluriautonómico. Pero, sobre todo, debemos alzala para conseguir máis financiamento, ampliar os recursos e as competencias para mellorar a nosa capacidade de autogoberno. Señorías, apelo á súa responsabilidade. Apelo ao seu espírito galeguista para chegar a un acordo entre todos que nos permita iniciar o proceso de reforma do Estatuto de Autonomía de Galicia que hai tempo que leva estancado e nos relega a un segundo plano no contexto autonómico español. Señoría, pídolle a todos que estemos á altura suficiente para situar a Galicia, as galegas e os galegos no lugar que lle corresponde. Moitas gracias. Moitas gracias.